Presidente, bienvenido. Hola, ¿qué tal, Carlos? ¿Cómo estás? Ah. ¿Qué tal? Buen día. Prometo cumprir fielmente as obligacións de cargo. Prometo cumplir fielmente las obligaciones del cargo de vicepresidente segundo del Consello Galego. Muchas gracias. Pueden tomar asiento y ahora intervendrá la presidenta del Consello. Y ahora, cuando Galicia y España muestran resultados macroeconómicos razonablemente positivos en el entorno europeo, Moi boas tardes a todos, alcalde, presidente do Parlamento, delegado do Goberno, presidente da Diputación e, bueno, autoridades varias, hai hoxe moitas aquí, representacións, por suposto, os protagonistas principais, con Lucia á cabeza. Noraboa, eu estou moi contento, eu digo sempre, de ter interlocutores. Hai que falar coa xente que sabe do que está falando para, primeiro, recoller o que nos din e, segundo, ser capaz de, escoitando, chegar a acordos. Por que fan falta economistas, na miña opinión? Porque, efectivamente, os que temos a responsabilidade, a capacidade, a honra, se me permite tamén, de poder decidir en nome de tanta xente, necesitamos ter elementos para tomar esa boa decisión. Ao final é unha cuestión, eu digo moitas veces, de sentidiño, son máis cousas, pero tamén o sentido común é importante cando se teñen as bases, se sabe o que hai. E para saber o que hai que escoitar os que saben. Por eso, Luci, noraboa. Eu tampouco entendo de economía, pero xa levo uns anos para poder detectar a xente que entende as cousas das que fala e que ademais ten esa empatía, esa presencia constante. Eu lle agradecí moitísimas veces que estuvera en tantísimas cousas, non podíamos faltar hoxe aquí. Ademais, unha cousa moi importante, os economistas fostes capaces de xuntar, non é nada fácil, en Galicia, en España e en xeral, ese Consello Galego que aglutina a maioría dos que vos dedicades a esta profesión tan complexa e tan bonita, xa digo que facilita moito o traballo cando tedes que falar cada un ten o seu traballo, cada un ten a súa posición, pero despois hai que representar os intereses colectivos. Eso de es la economía estúpido, é unha gran realidade. A economía é todo. Polo tanto, cando hai que tomar decisións, hai que ter en conta todo o que está en xogo. E por eso a mí me gusta escoitar. Temos moi bons economistas na Xunta de Galicia e temos moi bons profesionais que entenden de economía en Galicia e por eso eu agradezo moitísimo que esteades organizados. E moito máis neste momento, efectivamente, tan convulso, donde hai circunstancias que non dependen de nós, que ninguén queremos e que nos afectan tan directamente, por lo tanto, hai que primeiro velas vir, analizalas e tomar decisións en consecuencia. Hai que tamén resistirse ás novas corrientes, aos populismos de todas as cores políticas que din que todo é fácil, que todo se pode facer, decirlle a todo o mundo que quere escoitar, non negarlle a ninguén todo o que pide. Que máis dá se os orzamentos o aguantan todo? Por desgracia non é así. E, polo tanto, se a economía se cae, se caerá todo o demais. Ás veces xa se caeu e hai algúns que non se dan conta. E como aquí somos responsables e non queremos que eso pase, hai que prever todo eso. E saber que os recursos públicos son sagrados, porque os pagamos entre todos, pero non son infinitos. E dicirlle a cada un que todo aquelo que pide é posible, e que tirar sempre do gasto público, que ao final tamén é tirar do gasto privado que o nutre, eso non ten fin, e aguanto que sexa, eso non é verdade. Para eso tamén están os economistas. E por eso vou escoitalos. Eu non me podo imaxinar, o digo sinceramente, presido un goberno que o meu goberno non tivera orzamentos. Non ter orzamentos e non ter planificación, non saber o que tes, non saber o que podes gastar, non saber hasta onde podes chegar, non saber cando te veña unha necesidade se a podes atender ou non, ou polo menos decir que sí sin saber si mañán ou dentro de medio minuto vas a poder decir que non. E, polo tanto, eu reivindico e casi reclamo o imprescindible que ter orzamentos, que tanto como ter planificación. Porque decir que podemos vivir dá igual, saber o que hai ou non, ir improvisando norma sobre norma, necesidade sobre necesidade, como se foran infinitos os recursos que se atenden, eso non é ningunha solución. E, polo tanto, dende logo, mentras dependa de min e mentras teña capacidade, Galicia vai ter sempre orzamentos, porque sen ter orzamentos todo o demais é moitísimo máis difícil e creo que calquera que se dedique a estas cousas, o pode dicir máis ou menos en alto no, o pode dicir en función diante de quen este dicindo, pero eu creo que decir que planificar ou non planificar é o mesmo, saber o que tes ou non saber o que tes, prever ou non prever, dá igual e todo é tirar para adiante, creo que eso non é verdade. Por iso eu reivindico a boa economía que representa planificar a través de bos profesionais. A partir de aí sabemos si podemos ter infraestructuras antes ou despois, si se poden atender ou non necesidades sabendo que o básico ten que estar sempre garantizado, e si marcar obxectivos se van a poder cumplir. Porque insisto que é moi bonito decir que sí a todo, decirlle a cada un o que quere escoitar, pero despois hai que cumplilo. E para cumplilo, é a economía estúpido, esa frase que se decía, é absolutamente fundamental. Se non tes recursos, poderás ter moi bonitas palabras, pero ao final a xente non é parva. Polo tanto, gracias aos economistas que nos asesoran, gracias aos economistas que nos recordan todo eso e gracias aos economistas pola súa imparcialidade, pola súa rigurosidade e pola súa profesionalidade. En Galicia hai magníficos profesionais de economía, algúns traballan con nós e outros non traballan directamente, pero sempre os escoitaremos. E que estén organizados, que estén preparados, que estén representados por xente como a que hoxe acaba de xurar o seu cargo, para nós é unha enorme tranquilidade e unha enorme responsabilidade atendelos e recoñeceles o traballo que fan, o que representan e o que valen para esa Galicia calidade pola que todos traballamos. Moitísimas gracias.